Sí, é certo que en Galicia é, temos comportamentos eh, a veces ralentizados no tempo, é decir, por exemplo, en comunidades eh, como poden ser as Illas, como poden ser Baleares, como poden ser Canarias, como pode ser Andalucía, con toda a Costa do Sol, a época estival ou o período estival iníciase antes que en Galicia. De feito, eles levan registrado baixadas xa bastante significativas e importantes desde o mes de abril, por apertura, por exemplo, do Teis. Sin embargo, en Galicia eh, o verano, é, este verano desgraciadamente parece que non vai ser moi bon tampouco, é moito máis concentrado, concentra nótase moitísimo máis nos meses de xuño, de xullo, de agosto, e o feito é que precisamente o sector servicios o que está tirando máis do descenso para o registrado, que está moi vinculado á temporada estival e ao sector servicios, obviamente.